espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. Caixa Negra da Nostromo. Benvidas, benvidos unha vez máis a esta segunda tempada da Caixa Negra da Nostromo. Acompáñame Fer Liñares. Ola, moi boas noites ou tardes ou o que sexa. Segunda tempada, quen contaba, Quen contaba? Eu pensaba que deste era a mítica movida que te aburres e que acabas de véndolle escoitas a YouTube, non? Pero non, aquí estamos pois para estar outro ano aquí falando das nosas movidas, rapaces, como me alegro de vervos. Tamén nos acompaña o outro Paco. Ola, outro Paco. Boas tardes, boas noites, boas o que sexa. Eu teño que dicir que estou tamén gratamente sorprendido porque non sei sabedes que hai un estudio da Universidade de... estou inventando mentras falo, que di que aproximadamente un 70-80% dos podcasts fracasan durante o seu primeiro ano de vida. Tamén din que no caso dos podcasts que chegan á súa segunda tempada, habitualmente débese a extrema intelixencia, beleza e perspicacia dos seus protagonistas, no cal está claro que somos uns expertos en romper calquera tipo de estatística. Bueno, nós botamoslle huevos e sacamos cámara, sacamos aí as nosas imaxes aí, que eso non todos os podcasts. Non sacamos os huevos, tranquilos. Bueno, xa veremos. O capítulo é largo, huevos moi concretos da historia do cine. Eu tamén quero dicir que vivimos nunha época na que casi e todo é tan pouco, sabes, todo é tan ficcionalizable ou como se diga, ou finxible, que ao mellor nin sequera temos este puto aspecto, sabes? Igual en realidad somos, non sei, uns robots que soñan que fan un podcast. Como vedes, hoxe teño día moi filosófico. Bueno, sacando o tema de robots que soñan, temos que contarvos que alguén creu que o noso podcast merecía ser levado a algún sitio. Ainda peor. Gracias, mamá. Sempre podo contar contigo. Creron en nós e cubriron o noso viaxe para ir á cidade máis posapocalíptica que temos en Galiza, que é Vigo, e puxéronos xente diante a escoitarnos e pasaron cousas. Como que se grabou mal. Hai que dicir que trouxeronos xente e a porta estaba aberta, é dicir, non era xente que estuvera ali contra a súa vontade nin nada, non? Era xente que, bueno, que puido marchar cando quixera. O noso seguinte directo dende o cárcere do Teixeiro. Bueno, non solamente eso, cando chegamos alá e viron que realmente éramos nós e non que se equivocaran eles invitando, en plan rollo, pero é esta Caixa Negra nos promo. Claro, eu pensaba que era ese outro programa que se chama igual, pero está feito por xente con criterio. Pois non, que éramos nós, que nos querían ver a nós. Realmente foi unha grata sorpresa. Increíble. Bueno, pois como se grabou como moi mal, vamos a presentar uns fragmentos do que se grabou e opinarmos dende a nosa humilde opinión do ben que o pasamos a conta do Galizan Freak Film Fest, un festival que hai en Vigo sobre cinema e cultura freak, que nos convidou, creo que xa o dixemos, e que este ano estaba centrado en Akira, ese personaxe xaponés que todo o mundo pensa que é o tipo que vai en moto, pero non, o tipo que vai en moto ten outro nome. Se foredes ao Galizan Freaky Film Fest, a ver Akira, saberíades como se chama o tipo que vai na moto. Pero bueno, fan proxeccións de curtas. Sodes do Compostela tamén sabedes como se chama o tipo que vai na moto. Sí, porque ten un nome moi compostelán. A parte diso, fan proxeccións de curtas, proxección de filmes, obradoiros, teñen a sección infantil que é o Peque Freak, e houbo toda unha feira de artesanía a que podías ir a comprar merdas freaks e gastar o teu soldo nese posto. E fixeron por primeira vez algo moi épico que ten Fer por aí a man, creo, que foi aquí está un concurso de
cómics ou de tiras ou como lle queiras chamar, ambientado nun Vigo post-apocalíptico que é Neo Vigo. Aquí estou para os do, Impreso perdón, pola Diputación. para os do podcast que non nos están a escoitar, que nos están a ver, perdón, de agora mesmo estou amosando, non, isto que acaba de escribir aquí a corte, non, o cómic de Neo Vigo cun cartel, bueno, pois imitando como o da estrada, non, cando entras nunha cidade, pero que en vez de Vigo pon Neo Vigo. A verdade é que está moi guapo, moloume moito agasallo este do Galician Freaky Film Fest. Moitas gracias. Son xente que sabe facer moi bon merchandising. Os do podcast non o vades a ver, é un problema que teñen, pero fixeron unhas camisolas do Galician Freaky Film Fest que son como a chaqueta do tipo que iba en moto en Akira, pero en camiseta. E xa paro de presumir de mierda que comprei. A verdade é que estuvo moi guai. Que compraches ou que nos regalaron, sabes? Que ainda podes presumir máis. Porque o cómic viña nos regalado. E ademais veu un tipo dende Barcelona para que a peña se sacara fotos con unha reproducción da moto de Akira. Sí. E Chegamos aquí meteremos... Si vos estades preguntando, si nós fomos os primeiros en facer a foto, porque tamén fomos os primeiros en chegar o sábado. Entonces, como non había cola nin nada, dixemos, por que non vamos facer unhas fotos aí vestidos de señor que non é Akira, na moto do señor que non é Akira? E máis dixemos, que pinta máis rara teñen estas maquinitas de meter €1 para ter o neno entretido deste centro comercial. Xa se Pero chega a non. mover a leche. Por certo, xa sabemos que nos repetimos moito co chiste de señor que non era Akira, pero que estamos falando de xente que chegamos prácticamente a ter pelo nos xenitais pensando que Zelda era o chico dos xogos de Legend of Zelda. Entón, tedes que entender que somos así de mente simple. En Metroid, que era o robot do... E Feijóo o presidente da Galiza. Que no. No, pero o da moto estuvo moi guai. Isto era porque este ano fixeronse 35 anos da estrea do anime de Akira, da película que adapta o cómic, que eu penso que debeu ser un destes produtos que abriu o camiño para o anime, polo menos en España, non? Eu non sei Somos tan sesudos que fomos a unha charla dun señor que non apuntei o nome. Paco, te apuntache o nome? Non, verdad? Non. Bueno, fomos a unha conferencia dun señor experto que nos explicou como ese home, xunto cun equipo de expertos, fixeron Akira a película, e como despois de facer Akira a película se deprimiu a saco porque non acabara Akira o libro, e como se recuperou despois de falar con Jodorowsky, que calquera despois de falar con Jodorowsky dice, pues bueno, tampouco me vai tan mal. Hai que ter cuidado, porque se falas con Jodorowsky e estás mal, igual volveche ben, pero se falas con Jodorowsky estando ben, igual acabas mal, cuidado que non é un calquera. Oi, non credes que isto ten un programa, o de adaptacións que foron o cine ou as series, pero sen que o material original rematara, porque a mí ocórrenseme algúns exemplos, non? Por exemplo, está o tema de Kick-Ass, que non acabara o cómic cando se fixeron as películas, ou Canción de Hielo e Fuego, non? O Xogo de Tronos, pois que tampouco rematara, de feito aínda non rematou, que xa veremos eso. Ese para min é o exemplo máis claro, de feito creo que non coñecía ningún caso ata ese. Tamén vos digo que a experiencia de estar no Galician Freaky Film Fest foi maravillosa, un ambiente brutal, había xente, pois eso, como o tipo que era experto en Akira, que diste moito che levou, tienes mis dieces haber estudiado tanto, e outros tipos como Rafillo, que os que nos estén escoitando non sei se coñecen a este personaxe, pero é un tipo que fai debuxos animados para YouTube moi psicodélicos. Como definiríades vos, compañeiros? Moi caóticos e moi tolos. Os debuxos que fai, bueno, esa miniserie non que fai, chámase Querida Conchi, que o mellor a xente lle sona máis por iso. E teño que dicir que eu aquí tiña pois
un momento de ignorancia internetera impropio de min, non? Eu non tiña nin idea do que era Querida Conchi, pero despois de ter esa interesante comida con Rafillo, que estuvemos ali con el comendo, pois descubrino, máis na súa charla, que tamén estuvo moi guai, que nos amosara como fai as animacións e todo iso. E teño que dicir que agora sou un mega fan, non? Son capítulos iso de hora e media de minuto e medio, que son unha tolería absoluta, cheos de referencias a memes, a secuencia, a gifs míticos e cousas así, que ademais condensa nese minuto e medio tanto detalle que podelos ver varias veces e non aburrirte, pillar chistes en segundo plano novos de cada vez. Así que eu anímovos a que vayades a YouTube e busquedes Querida Conchi, a verdade paga a pena. Sí, a verdade que foi un descubrimento. Eu te dicías como definiríamos, e que eu creo que é inclasificable. Eu creo que ademais, vale, el fai nun solitario, cal ten ainda moito máis mérito, pero eu creo que é un tipo de animación que ademais en España eu creo que non se fai. Pois cando pensamos nesse tipo de dibuixos animados brutos, pensamos en Padre de Familia, pensamos en series americanas, sobre todo. Eu creo que non existe non existe nada deso aquí, o cal me parece que ten máis mérito. E como anécdota decir que a Escola Oficial de Idiomas de Vigo, que imparte titulación en xaponés, nos escribiu a caixa negra da Nostromo en letras bonitas. Así que había que saudalas. Un saúdo e moitas gracias, que isto había cola ali, para... E sabemos ademais de certo que lo escribiron ben, porque logo alguén fomos a cotexar, non? Fomos aí, como temos aquí algún periodista entre nós, fomos aí a contrastar, e me fixo moita gracia cando nos dixeron o que poñía, porque claro, o xaponés é como é, entón era como a caixa negra da Nostromo, unha cousa así. Eso fixo moita gracia. E bueno, creo que podemos teria que dicir arigato, estou un pouco espeso hoxe en xaponés. Creo que podemos poñerlle a xente un fragmento do que se grabou de verdad, claro, para que vexan as nosas pintas e como foi o asunto, non? Sí, a min gustaríame introducir un pouco, dicir que nós, seguindo este espírito do festival, fomos ali a falar, pois, de cinema asiático, pero do que nos mola a nos. Vale, vamos a ver. A película da que vou falar, da que vou dar pé para que falemos un pouquiño todos, estou seguro de que se pensades no concepto de viaxe escolar e se pensades no concepto de humor amarillo, o Castelo de Takeshi, e se pensades neses dous conceptos misturados, se non me falta nin que diga de que película vou falar para que vos deades conta. Alguén sabe máis ou menos a que película podo estar falando se mezclamos as míticas películas de viaxe de fin de curso con ese mitiquísimo programa que en España foi traducido con dudoso gusto como humor amarillo? Sí, no, pero alguén dixo Fortnite, achégase un pouco. Alguna idea? Nada, temos un público pouco posto. Mellor, porque entón cando empecemos a dicir chorradas non se van dar conta que son chorradas, o sea que tamén xogamos con vantaxe. Bueno, estamos falando dunha película que se chama Battle Royale. É unha película do ano 2000, creo, 99, máis ou menos, finais do século pasado. E esta película, a verdade, que non teño moi claro no seu momento como chegou aos mercados occidentais. É a típica película que me pasou un día un colega pirateada en DVD, vímola na súa casa comendo uns doritos, unhas palomitas, e a verdade é que é unha película da que gardo un moi bo recordo, teño moi boa opinión dela, volvín a ver anos despois e sígueme gustando, admitindo que o argumento básico é unha chorrada. O argumento básico da película é que en Xapón, non teño moi claro se é unha distopía ou é un futuro próximo, pero quero dicir, é unha sociedade xaponesa, digamos, paralela á real, na que os índices de crime juvenil son altísimos, hai un goberno hiperfascista. Nalgún sitio alguén me comentara de feito que se supón que algo así como que non perderon a Segunda Guerra Mundial ou algo así, pero creo que eso que xa están confundindo con unha peli nos sale, claro, eso sai nos foros nos que se fala da peli. Co home do Castelo Alto, non, de Ray Bradbury.
Bueno, esta película está basada, creo que nunha novela, e como a película Sí. tivo moito éxito, fixose un manga. É dicir, ten todo que se pode pedir a Xapón. Creo que non ten anime, creo que o único que lle falta para ter así, sabes, todos os checks marcados. Dalles tempo. Bueno, ao mellor hoxe sale esa idea de aquí. Por favor, se hai algún director xaponés na sala de anime, que se lle ocurra a idea de trasladar a anime Battle Royale, porque realmente merece. Ben, neste Xapón hiperchungo, decidiron que a mellor forma de afrontar a delincuencia juvenil é seleccionando, non vos riades, por favor, porque a idea é super chorras, pero a película está moi ben. A forma de combater o crimen é seleccionar aleatoriamente unha clase de secundaria do último ano todos os anos e por os membros desa clase a competir nunha versión de tipo Fortnite, pero na vida real, mételos nunha illa, danlles armas aleatorias e teñense que matar entre eles ata que solamente quede un. O goberno xaponés, de alguna forma, considera que isto é unha boa forma de acabar co crimen. Eu tampouco lle atopo a lógica. E o que gañe pasa a ser unha especie de gran figura pública o que todo o mundo quere coñecer, sacarlle fotos, etc. Bueno, pero nin sequera gañar, non quero facer spoiler, pero nin sequera gañar o concurso, se pode chamar así, significa que a toda vida vai a ir rodada despois. Entonces, creo que Fer aquí quere comentar algo. Sí, no, quería comentar que ti empezaches a disertación dicindo que era unha distopía, está claro que nunca fuches un venres a ver unha peli de Marvel, non? Porque entón estarías disposto a que todos os adolescentes se matasen entre eles de xeito pois moi alegre, veríalo como algo que veña o futuro xa, non? Un pouco... Gústame moito esa reflexión que faz, porque esta película non é un slasher, aínda que se pode consumir como un slasher, porque pasa o mismo que nos pasa cando hoxe en día vemos películas como Venres 13, como Sei lo que dices o último verano, como Matanza de Texas, que cando as ves de novo empatizas cos rapaces, non? Dixen, en plan, joder, pois a mí non me gustaría ir de viaxe e que me pase eso. Pero cando ves así, cando xa empezas a ter uns anos, como empezamos a ter nós, empezas a empatizar un poquinho máis co asasino. Empezas a pensar, joder, pois eu estou tranquilamente na miña casa do lago, me aparecen estes rapaces a joderme o fin de semana, pois que menos que queixarme, non? Non chamar a policía, por favor, despois destas declaracións, que temos o coche no parking e se dormimos no calabozo. Eu non vou dicir nada, que eu traballo con menores. Todo legal, non? Todo legal, todo legal. Pero gustaríame que tocases o tema de por que o comparaches con Humor Amarelo. Aí vamos. O programa do Humor Amarelo, se recordades, estaba un dos protagonistas do programa, o que defendía o castelo, o amo da mazmorra, por chamar de alguma maneira, é un veterano actor xaponés que por sorte sigue vivo e penso que é activo, Takeshi Kitano. De feito, a versión original do programa en xaponés xa vos digo que se chama O Castelo de Takeshi e non evidentemente Humor Amarillo. Pois Imaginaste que se chamara Humor Amarillo en xaponés tamén. A versión original era Humor Amarillo. Si non puedes con ellos, únete. a ver, Fer, para que te hagas unha idea, unha das probas máis míticas do Humor Amarillo, na versión original chámase O Laberinto dos Demos ou algo así, e na versión española chámase El Laberinto del Chinotauro. Para que te fagas unha idea de como non coinciden as traducións das versións originais. Bueno, Pois Takeshi Kitano nesta película tamén é un pouco mestre de ceremonias porque é o que organiza o concurso, é o malo, por chamarlo de alguma maneira. Entonces é moi curioso porque ti ves o Castelo de Takeshi, Humor Amarillo, e ves a Takeshi Kitano e é todo humorístico, ainda que bastante cruel, e se sacas todo ese humor, tes esta película de Battle Royale. Eu xa vos digo, é unha película que vimos un momento con colegas, que disfrutei moitísimo, e que, ademais, creo que en Occidente está un pouco injustamente esquecida. Injustamente esquecida porque despois, se vos dades conta, deu lugar a imitacións como auténticos churros. Supoño que se vos ocorren así algunhas que se fixeron nos últimos anos, de aquí se venderon como super originais cando non o eran. Estamos falando de los Juegos del Hambre, da saga de Insurgente, este tipo de... sí, bueno, que ten esta película que foi carne de videoclub, que non sabías que alugar, e dis, pois, a dos chinos aos que lle reventa a cabeza. Porque, sí, levan uns colares que non dixo Paco, que se pasan do mapa, estoupalles a cabeza. Que quen xogara o Fortnite sonará bastante semellante. De feito, o propio concepto de Battle Royale vende esta película... Bueno, esta película toma o concepto da loita libre americana, do wrestling, que cando, non sei se vos algunha vez seguistes o pressing catch ou algo así, sempre había como un evento especial no que todos os loitadores se metían no ring a darse entre eles, non? Pois eso era o Battle Royale. Esta peli chamase Battle Royale polo mesmo, porque é un todos contra todos, e de aí saen o concepto de videoxogo Battle Royale, non? Que tan de moda estuvo, pois eso, hai 7 anos, e continúa estando bastante de moda. Quero comentar unha cousa desta peli, que é que quen vira Kill Bill
sae aínda máis nova que en Kill Bill, a rapaza que é como secuaz, non? Como esbirra de Lucy Liu, que pelexa cunha bola con pinchos en Kill Bill, pois aquí xa sae. E tamén quero dicirvos que eu teño, claro, os nenos asignaselles un arma cando van a loitar. Eu quero dicir que sempre no meu corazón, mentres a todos estaban recibindo ametralladoras, katanas, ballestas, o que lle tocou a tapa do cubo do lixo, porque eu síntome reflexado nese rapaz. Eu son desta xente que a mala sorte o persigue. Eu, desde aquí, onde estés, a tope contigo, rapaz, había outro cunha sartén, había outro cunha sartén. Pero ten mango, dá máis xeito o meu avatar nesa película é o rapaz asqueroso porque, claro, as armas, o equipo de supervivencia que che dan, que ten armas ou cucharas e movidas así, dancho escalonadamente, teñen a toda a clase reunida nun aula e van salindo cada 5 ou 10 minutos para lle vantaxe o anterior, para que se poida esconder e tal. Pois hai un listillo que o primeiro que lle dan ao seu equipo, que se esconde nun seto á salida do sitio, entonces dedicas a liquidar os que van salindo despois caer. Ese chaval, a ver, é un cabrón, pero teño que dicir que eu actuaría exactamente igual na súa situación. O sea que, en certo modo, merece tamén todo o meu respeto. Vamos a Battle Royale. Fer, tú que nos trouxetes? Espera un momentinho, porque sobre esta película había comentar unha última cousa que, ainda que pareza mentira, está dirixida por, teño aquí a chuleta, Kinji Fukasaku, que era un director moi mítico de Xapón na súa época. De feito, dirixiu, por exemplo, o fragmento xaponés da película esta bélica Tora Tora, que era un tío de moitísimo prestixio en Xapón e que dirixiu esta película que foi considerada como unha obra menor, sendo un puto xefe, porque a min despedirse dun mundo, ademais, tan serio como o cine que facía el, dicindo que vou facer unha película chorras de adolescentes que se matan entre eles nunha illa, merece todo o respeto e para min é un dos Nostromer de pro. Grande. Grazas por estar de volta, habernos aturado en diferido e en falso directo, e agora imos vos a contar a nosa experiencia durante unha das proxeccións do festival. Pois acudimos a ver Que carallo é isto, volumen 2, e o nome da proxección, a verdade é que resumía moi ben o que vimos. Fer, fálanos de algo de Que carallo é isto. Bueno, pois chegou por fin o momento festivalero por excelencia, que é o momento de, en efecto, meternos no cine e ver algo do material que trouxeron ali, non? E o primeiro que quero comentar é que guais eran aqueles cines, porque eran uns cines de centro comercial que diste, pois son todos iguais. Pois non, son todos iguais menos estos, porque estes cines do centro comercial Plaza Elíptica ali de Vigo, a verdade é que, joder, que guapos, non? Coas lámparas estas aí enormes e todo iso, ali co fotocall e todo, ademais, que ben montado tiñan, e metímonos ali. Porque aquí vamos a ópera. É verdade, tío, tal cual. E metímonos ali a ver pois unha serie de cortos que a verdade é que facían xustiza a este título de Pero que carallo é isto, non? A mí gustaríame empezar a falar do primeiro corto que vimos, que tamén foi o que máis me gustou, que era un corto de animación como de un home perseguido, elevado á locura por unha especie de anano de xardín macabro, non? Que aparecía por ali. E a verdade é que, bueno, gustaríame contarvos máis, pero que é moi difícil de xa non de resumir, senón de describir, non? Pero bueno, unha animación... Ademais, eu creo que a mítica curta na que se te pasas un pouco de descripción non é que spoilees, pero xa estás contando demasiado. Sí, sen dúbida. Eu creo que realmente afonda nas relacións humanas, nese dar e tomar das relacións de parella, no non ser unha diferencia en canto a relacións nos que todos somos responsables de todos, podemos ser moi brutos, podemos ser moi cariñosos, pero hai que haber un equilibrio entre enanos. Eso. Pois eu probablemente vi un nomo de facendo putadas, quero dicir, o mellor son moi básico, pero a miña lectura superficial foi a lectura final. Eu creo que afonda na idea hegeliana de que se atopas un anano de xardín telo que matar ca tapa do retrete, non? Como que algo que Hegel deixou aí na marxe do libro, non? Por certo, o importante son as ideas. Por certo, os ananos de xardín hai que matalos cunha... A
A verdade é que é moi guai. Isto sí que o definiría eu como psicodélico, sen dúbida. E ademais, non sei se estades comigo, que me gustou moito o ambientillo de festival. Tengo que dicir que eu nunca estuvera nun festival destas características. Aquí que me corrixe a corte, que el sí que estuvo en Sitges, en sitios así bastante top. Pero era a miña primeira experiencia nun festival destas características e moloume moito pois todo o tema de cando salía unha burrada, a xente aplaudindo, a xente berrando movidas. A verdade é que, joder, é unha forma de liberación, non? Nos que estamos tan acostumbrados no cine a estar calados, quietos, sempre tal, pois aí estuvo moi guai poder compartir ese tipo de rollos. É un destes festivais nos que importa máis a interacción humana vendo as surdeces e pasando ben en común que o propio produto. Ainda que o propio produto está de puta madre, non me vou a meter con el, por lo menos non me vou a meter con todo el. O que máis disfruto de ir ao Galizan Friki Film Fest e polo que yo recomendo a todo o mundo é esa sensación de comunidade, poderte aparar coa xente a falar das pezas absurdas que viche. Bueno, iso é como os cristianos van a misa, os que vemos pelis de mierda imos a convencións de pelis de mierda a meternos kilos e kilos de cousas psicodélicas. E sobre todo está ben porque eu creo que ademais recupera unha forma de comprender o cine que eu creo que foi original cando nace o cine, que era unha experiencia moi compartida, porque non existía o cine doméstico, sempre era o cine unha extensión do teatro, e no teatro popular, digamos, histórico, a xente falaba, a xente berraba, a xente animaba os actores, abucheaba, tiraba fruta ao escenario. Eu creo que o cine, ao principio, era así. Eso foi unha cousa un pouco que fomos perdendo, que se empezou a instaurar unha forma de consumo de cine, que tamén é lexítima, como unha experiencia superindividual entre ti e a pantalla, e da que seas nunha sala con moita máis xente, como que non che poden joder a túa experiencia e tal, e eu creo que neste tipo de festivales volves á idea do que é consumir cine en grupo. A idea original, que en plan, é teatro, no teatro ti vas a buchear e vas a dicir de toda a xente, os actores, por neste caso, a unha pantalla. Moi ben que saques ese tema de abuchear a pantalla, porque eu creo que deberíamos falar dunha peza maravillosa en canto a que te enfada a ti e a toda a sala, e estamos a falar da peza francesa que iba de intelectualoide e tiña un decorado que ao principio era moi chulo, pero desde que levas 10 minutos dis é sempre o mesmo dando voltas ao redor. E intentaba ser moi meta con cousas como personas con caretas de can. Pero despois era como... para min a definición mellor de unha Fer ali en vivo en directo cando dixo que esta é a película que eu faría para parodiar o que eu entendo que é o cine francés. Que o cine francés, tal cual. Era esta curta. Sí. Además, que te puteaba, porque salían os títulos de crédito e tú dices, buah, que maravilla, acabou. No. Volvía a empezar. Volvía a sacar un segundo os títulos de crédito e tú dicías... Non sei se vos quedases cun detalle que era tamén publicidade hiperengañosa. Que se chamaba, porque creo que non dixemos como se chamaba, algo así como Nos os bárbaros ou algo así, pero eso en francés, que será algo así como Nos les berbereaux ou algo así. E había un personaxe que se chamaba Conan. Pero xa está, ata aí chegaba a referencia. Eu só podo dicir que despois de ter visto esta curtametraxe teño que desculparme coa xente que envolta en facer 13 badaladas, que ao final non estaba tan mal en comparación con esto que vimos outro día en Vigo, porque vaya por Dios. En riba... Pon un Luis Taera e un Diego Anido na tua vida. Pensei despois desta película. En riba, tío... A ver, esta é a película que convertiu a Sicilia en Die Hard. Quero dicir... Tío, sé que era unha curtametraxe, pero que lo foron 30 minutos de... Tío, vai por aí, non tiñas tanto que contar. Estás dándolle voltas a mesma idea todo o rato de... No. Ai, e unha música... Ademais, é a mítica película que non che deixa moi claro de que está falando. Eu saco a idea de que está falando dun conflito artístico interxeracional entre unha nai e unha filla, pero esos eran como os primeiros 10 minutos, porque a partir de como do terceiro capítulo, eso deixaba de ser así, deixaba de ter sentido.
e Beethoven sonando de fondo. Mira, o mensaxe que collen eu, que me parece que en riba, que é como super explícita, que xa lanzan a cara, é que é fodido ser actor, porque dependes moito do teu físico. Si eres feo, estás jodido, como a da cara de Can. E se foches guapa, guai, pero que se eres guapa, acabas sendo bella, entón tamén mal. Entón, esa é a idea, unha idea, rompedora, e que nunca ninguén pensou nela. En riba, tiran xa a cara de forma super explícita, porque non é... Sabedes esta máxima do cine de non contes mostra? Pois es que carallo, conto, que para eso merquei un micrófono. Chega e explícitamente dinche eso, estou moi preocupado porque me pasa este problema, tío, vai tomar polo cu, tío. Estou como facer unha peli simbólica e dicir, e isto simboliza o non sei que, non? Pois un rollo Aquí están las uvas e aquí está la ira. Por última vez, por primeira e seguramente non última vez, recorrerei a Moe Szyslak, que para min é unha das grandes figuras do pensamento occidental dos últimos 30 anos, e definirei esa película ou referireime a esa película como Hola la, señor francés, porque creo que é un exemplo de manual de Hola la, señor francés. De verdade, Bueno, Francia, devolvede as cámaras e pedide perdón, e disolvedevos. En resumen, creo que deberíamos falar das pezas que nos gustaron e deixar esta mierda de lado. É verdade. E creo que debemos falar de señora que mata xente para foder coa morte. Bravo. E menudo pilón tiña esa morte. Peliculón. Sabedes que en inglés, cando alguén se empalma lle din que ten un boner, non? Porque é como que se che pon de oso. Pois isto penso que é literal, non? Que le había un esqueleto e dicía, pois boner 100% aquí. Porque a peli xa empeza coa protagonista. Esta é de animación, sí, porque senón sería un pouco raro. A protagonista xa empeza triscando con un vello. E lle morre. O vello mentres o trisque. Mentres tanto, na Deputación de Ourense... Un vello con un parecido a certo personaxe, non? Que lle gusta pisarlle o acelerador. E aparece a morte para levar a alma do vello que lle saca como unhas gemas e dices tú, Marvel está agitando os petos porque creo que che vai a cobrar dereitos de autor. Encántame unha boa demanda pola mañá. E esa princesa, reina ou que sea, decide que vai matar máis xente para foder ca morte. E a morte é tan gorda de comer xente que non colle polas portas. A ver, eu direi que a min esta curta gustoume porque máis alá de que sexa unha absoluta ida de olla, tiña un espírito moi de Becker. Eu quedei pensando despois e dixen, isto podía ser tranquilamente un pouco pornográfico demais para Becker, pero o concepto da raíña namorada á morte que leva o reino á ruína para consumar ese amor, eu dixen, podía estar perfectamente en Rimas e Leyendas, podía ser un conto máis xunto ao Monte de las Ánimas, por exemplo, porque tiña un espírito moi parecido. Ademais, o estilo de debuxo estaba moi guai, a mí pareceume moi estético, moi estilizado e... A verdade é que é recomendable, joder, o que pasa é que temos un delito, macho. Mira que tuvemos tempo de mirar os títulos das cousas. É que nos deron un libro. Deronnos un libro. Conta todo. Deronnos un libro co título das pezas. E nós estamos aquí... Eso que teño aquí, espera. Pero o público da Caixa Negra nos Nostromo é un público... Atopeino, teño aquí. Falando... Xa tiña marcado, cabrón. Sabedes cantas veces o mirou. Sí, porque se ve, bueno, iba a decir unha animalada aquí, que mellor no primeiro capítulo xa da temporada aquí. Vale, o do Anano de Xardín chamábase Amok, como... É verdad. A-M-O-K, unha curto húngaro rumano. Cuidado, aquí porque non se diga. Nous les barbares, nos os bárbaros, efectivamente, como decíades vos, aquí... dirixida por Bertrand Mandico. Bertrand Mandico vai tomar polo cu. Esa curta está na contra da Convención de Xinebra. Eso é. E esta da que estamos falando é a redención de Francia, porque esta tamén é francesa, estuvo moi guai. E chamase Bulbin, rein de... Joder, como francés. Mira, vou volo traducir como creo que... Bulbin, raíña da éxtase. Bulbin. Bulbine, a raíña que volveu. Bulbine, escríbese que eu diría que ten algo que ver, pois con vulva de...
Que o Que ten que ver coa de... con Bulbasur ten que ver. Coa de Son Goku. Pero é unha cousa que me sorprende, rapaces, que non comentarades de Bulbín Rein de Extás, que é que se lleve a pirola a morte. Bravo! Fíxeno antes, que a morte tiña un pirolón. Ah, sí? Pois non escoitei. Pois ben dito. A ver, xa dixeches ti, creo. Sí, pois non, perdimos. Debía estar pensando noutra cousa. Ou filtra, o meu cerebro filtra para que non lle quede aí É que tes o libro na trauma. man, Fer. A curta xaponesa era xaponesa francesa. Vamos a lo, sí. Bird in the Peninsula, xaponesa francesa do ano 2022. É a seguinte de... Ai, mira, que ben o xestiño que está facendo, que é o mesmo que trae aquí no libro, non? De que non se ve ben, pero... Bueno, esta peli tamén é pavela. O paxaro na península chamábase. E a peli comeza cuns nenos que fan que están como ensaiando un baile, non? De... outra que non sei describir. Só sei que os nenos é como que meten as mans no pantalón e as moven moi rápidas. Eu non digo palla, porque non é exactamente iso, pero palla. A vez que hai unha especie de superordenador cabezón persona, simulador da illa, paxaros, é que eu non sei como... Por sorte, a sorte, a organización do festival pensou en nós e hai aquí como unha... Vou ler a descripción oficial do festival, que é Bird in the Peninsula, uns nenos bailan o son da música baixo a supervisión do seu profesor, unha moza asiste á escena e ven perturbar o seu ritual. Vale. Que a moza esta que asixaba aos músicos e de repente collía como un ganso, non? Empezaba aí a... E volaba, había un momento no que vola co ganso, agarras o ganso. Sí. É verdade. Bueno, Todo eso pasou. esta Eso non doeu, pero ben non estaba. Creo eu, vamos. A min divertiume A ver. moito. Polo menos non foi esa cousa terrible que foi nos les apagóns. A min divertiume, eu teño argumentos a favor desto. Que cando me presentas algo que non sei por onde vai ir, pero, aquí ven o pero ten xeito, porque tú estabas mirando isto e dis, non sei que vai a pasar, pero divírteme, entretenme, non é como cos barbaros, que estaba mirando e digo, quero que acabe isto xa, con isto quero que me des unha resolución bonita e eu acordarme, e non era demasiado longa. De certo. 15 minutos, pon aquí. Bueno, 16. Un pouco turbio o dos nenos e os paxaros. E o baile gustoume. E a min teño que dicir, hai unha cousa que sí que se cadra estás de acordo comigo, que a mí dá a impresión de que en xeral a animación funciona moito mellor para un formato de curta, non? Porque aínda que sexa como neste caso que o que se cadra a trama, pois non nos cautivou moito, pois polo menos quedas co estilo de debuxo, cas cores, Eu creo que o importante é que a idea sea boa. E que esa idea se transmita no tempo necesario para que esa idea exista. Se estiras demasiado unha idea para que sea máis longa do que pode dar, error. Se a curta francesa se quedara na primeira historia, ao mellor tiñamos un bon recordo dela. Estiraron hasta 3 veces e diste, me cago nos putos franceses. Calai a boca e deixame ver algo que me resulte interesante. Esa é a miña reflexión. Pois sí. Pero penso que é momento de falar do último corto, non? Da última curta. E chega o momento de repartir o butano, verdad? Pero antes deberíamos facer unha explicación sobre que son os butaneiros, por se alguén do público non sabe o que é eso. Sí. A ver, xa sei que no noso país eso non pasa, pero hai outros países por aí polo mundo, como Taiwán ou Galicia, na que a xente non ten un tubo de gas que lle chega a casa e hai unha xente que se chama butanero que che ven a porta cas bombonas. Pois isto explicábalo na curta porque é unha cousa moi exótica. Estuvo moi guai. Houve un americano que viaxou a Tailandia e non dixo, buah,
que templos, A Taiwán, comida. a Taiwán, non a Tailandia. Bueno, é un país que non é o seu e non dixo, buah, aquí a xente non vai armada, buah, aquí a xente non está tan gorda como ali, que comidas máis raras está, non, dixo. Buah, aquí no McDonald's o tamaño grande pesa menos de 5 kilos. Que estafa. Entrou nunha Non, ducha e menos dixo, de 20 libras. Perdón, pero este americano chegou, duchouse e dixo, buah, onde está o tubo que trae o gas? E dixeron, no, hai uns señores que andan por aí en moto con bombonas. Buah, e que é eso de unha bombona? Sí, porque antes de presentarnos a curta, o tipo pareceulle normal distribuir canda a curta un vídeo del falando a cámara e dicindo o que era un butanero, porque se dedicaban a eso e que tristes as sociedades inferiores que non lles chega o gas a casa. hostia, Que alguén lle explique que existe en España o xénero do destape e que fai moitos anos que en España se sabe o que é un butanero. hostia, pero que Gracias era, ao cine. pero que era increíble, o pavo explicando como se fuera a unha ocurrencia de temos que explicar que aquí non lle chega o gas a casa a todo o mundo, entón teñen que son como unha especie de botellas nas que vai o gas, tío, en plan de, pero en serio, desde este tío explicando que en 2023 O sea, eso é como se un xaponés chega a Galicia e despois volve a Xapón e di bueno, temos que contar que ali hai unha cousa que se chama pulpos co que non fan porno, eles cómeno, en vez de facer porno con eles, cómeno. Eu digo vos, pero teremos que falar da curta, aparte do vídeo introductorio. Sí, Hai bueno, que explicar. é unha cousa que quero dicir primeiro do director, que este tío ten unha historia, porque se recordades empezaba a súa presentación dicindo hola, son un director de cine queer, americano, afincado en Taipei. E diste, este pavo ten unha historia. O sea, como acaba un americano queer facendo cine en Taipei? Isto ten que ter unha historia. Isto non é algo tan normal. En Taipei, que non en Tailandia, porque o que marchou a Tailandia a facer curtas foi o fillo de Rodolfo Sancho. Non Galiza. Este chiste, a de temporadas vai por despois. A facer curtas non, Fer, a facer cortes. Cortes, claro. Bueno, pero a curta esta vai de unha butanera queer que, bueno, para empezar, eu tuve un problema que creo que a Fer tamén lle pasou o mismo. Ah, cabrón, a ti tamén che pasou, que decías que non. E é que, claro, como os protagonistas son asiáticos, se plantea un drama de género que nós non codificábamos nada máis empezar a película. Porque o drama é a butanera ven e hai un neno que se viste de nena e se proba a roupa da nai e a nai ten un trauma con iso. Pero claro, nos vímola cando estaba pasando e digo, pois non lle vexo drama en que a filla lle colla a roupa. E como son nenos tampouco están desenvoltos. En serio que vos pasou isto? Sí, tío, pensaba que era unha rapaza. Eu non entendía por que se encabronaba máis. Claro, en plan, bueno, pois non lle gustará que lle anden cas cousas. Claro, eu pensaba algo así tamén. Eu ao principio tiraba o máis como non quero que a miña filla vaya vestida así. Non o identificaba tanto como un tema queer, non? Ainda que é evidente, Bueno, visto. Vou aproveitar que estamos aquí en confianza íntimamente os tres e que non hai ninguén escoitándonos do outro lado para dicir que eu cando vin de rapaz as pelis, por exemplo, da maldición e así, cada vez me custaba moito seguir a historia porque todos os actores me parecían iguais. Joder, entón non entendía moi ben. Ese se acaba de morir, pero non era ese. Xeración Z, se alguén nos escoita, perdón, somos persoas maiores que a veces nos gustan estas cousas a tope, coa butaneira queer, simplemente que non sabíamos que era unha moza o neno. E aquí poderíamos facer un chiste sobre que están rodando a película sobre Asunta, pero somos xente decente. É decente. Pero esta hai que explicar un pouco, non, que, bueno, chamase Tank Fairy, esta curtametraxe, é porque esta butaneira queer que reparte, pois ten como poderes moi festeiros, non, que ali onde chega coa súa bombona, pois enche todo de glamour, que incluso os ratos aparecen con purpurina
Bueno, é que sobre este detalle hai unha cousa, a min a curta gustoume, pero non sei se estáis de acordo comigo en que é máis un videoclip que unha curta. Porque realmente é como música, todo o tempo está sonando música de fondo, É un a xente pouquiño bailando. sketch. Eu pensei que era unha especie de pseudo-homenaxe a cousas como esta peli das drag queens nas que un dos actores é Blade, non sei se vistedes. Ui, se a vimos, temos unha historia, Fuco e máis eu con eso. Wesley Snipes, Patrick Swayze e John Leguizamo. Ui, se a vimos. Un día, Fuco, vamos a cebar isto. Sí. Un día contamos en que circunstancias vimos ti e máis eu esta película. Aí E cal foi a reacción a esa película. O final da tempada... Non a contes. Era prometido. O final da tempada... Que esta peli se chame Aguntu, gracias por todo. Creo que sí. Non me acordo. Sí, soname que se chama así. Pois eu creo que era un homenaxe a eso, un pouco a Rocky Horror Picture Show, este rollo de misturar música co mundo drag. Eu teño grabado o mellor chiste desa película, que se non o conto revento, que é cando son as drag queens quedan varadas como nun pueblo así do medio oeste. Entonces, así, mítico rollo hiperredneck e tal, e ali a peña pensa que son mulleres. E unha delas enamórase dun tipo e dilles as amigas en plan, bueno, gústame moito e tal, a máis temos moito en común, e dille Blade, porque me acordo que lle di Blade o chiste, sí, sobre todo unha cousa entre as pernas que fai tilintolón. De pequeno fixo moita gracia ese chiste. Bueno, tengo que dicir que esta peli, ademais de estar divertida, foi a que máis comunión, non, entre a xente da sala ali deu, porque había cancións, a xente aplaudíndoas aí... Temos que contar a anécdota de que empezamos a vela e iba mal, tuveron que parar a proxección. Sí. Pero eu pensei que iba ben, eu pensei que simplemente iba como... Porque iba como un videoxogo con baixos FPS, entonces escoitábase de fondo, pero era como se foran fotografías en vez de unha película fluida. E eu dixen, bueno, pois será así algo experimental. Acabamos de ver unha peli francesa de media hora falando ya a cámara, unha tipa con cara de can, podo aceptar que este sexa experimental e estea grabado en fotos fixas. Ata que alguén dixo, no, pero que está mal, vamos buscar outra copia. E nós, pon a francesa mentras tanto. Buah, pero isto eu nunca ouvira, que unha peli te chegue a tanta calidade que o ordenador non a poida mover... Sí, a mí pasoume, pero pasoume cun ordenador moi cutre. Só se viu ca caixa negra no Nostromo, da calidade que irradia isto. Esta película iba a gas. Perdón. Mira, eu sobre eso teño unha historia moi bonita dun autobús Dublín-Belfast, que non me acordo, duraba a hostia a viaxe, e eu levara eso, un portátil cutre con media temporada de Game of Thrones, estaba empezando a serie daquela, baixada. E tamén baixará como rollo en 5 gigas por episodio, calidad da hostia, claro, non me paraba a pensar nos requisitos mínimos para reproducir eso. Pero claro, que non me acordo que fixen esa viaxe, porque desde logo ver a serie non, porque o ordenador non me daba reproducido, iba a cachos. Era un pase de diapositivas. Sí. Bueno, total, que esta fada intervén para que a nai se reconcilice coa súa fille e sea todo moi bonito, ¿no? Ese sería o resumen. Bueno, o final é medio tráxico, hai que dicirlo, pero bueno... O final é bizarrísimo, porque ao final estábamos vendo a película e eu miro para a fera e digolle, joder, pero non será capaz de poñerse a fumar ao lado duns contenedores de gas que non sei como se chaman, porque a min chegamo gas a casa. E non só fuma, senón que apaga un. Apaga un encima do butano. Hai que dicir que eu creo que podemos contar o final porque ninguén vai ver este corto por misterio, non? Quero dicir, non é que tampouco tal. Ao final é como que están, digamos, pois por fin ese neno sae do armario contra todos ali e ponse a bailar ca súa heroína, a butaneira. E reventan os bullies da escola con butano. E reventan con butano e unha explosión, pero claro, ao final é un pouco explosión de Mortadelo, non? De que explosión rompe todo, queimase todo, pero despois levántense e simplemente pois teñen como cinza na cara, sacúdense un pouco e marchan bailando. Eso é... tan feiri, eu digo vos que ten... Está pa vela, está pa vela.
Fer, recomendes. Ademais, se non vos gusta, pois son 10 minutos, non media hora. Eso é. O cal é bastante importante, porque as curtas, amigo director, para ser boas, eu penso que o importante é que sean curtas. Non podes vender unha mediometraxe que non for unha curta. E falamos de Pero ti, está ben puto coñazo. Bertrand Non Mandico. podes facer unha mediometraxe cando tes un guión que non chega á curta. Mira, teño que dicir unha cousa, mentras falábamos, puxe a mirar a biografía do director da película francesa e fixo en 2018 unha película que Cahiers du Cinema considerou a mellor película do ano. Está todo dito. Kill It Cando With Cahiers du Fire. Cinema considera que a tua película é a mellor do ano é que debes estar, vamos, pechado e ca chave tirada no Amazonas. Ratibrom a palés. Deixoume tan mal sabor de boca que cando cheguei a casa tiven que abrir o emule e poñer el Schwarzenegger Comando. filmografía completa. Aí está. Creo que temos para ver un fragmento de Fer explicándonos unha película, se non temos máis que dicir das curtas. Que tamén é cinema, Cahiers du Cinema, ides ver. Bueno, é certo que nos trouxeche. Bueno, eu trouxe unha peli, eu non sabía que ia traer cinema tan lixeiro, non? Eu fun máis a cine académico, a cine máis de tema artístico, non? Mentres vos tredes, bueno, pois peliculiñas como Battle Royale, eu trouxen pois cousas boas de Filmoteca como é Kung Fu contra los 7 vampiros de oro. Gracias. Gracias, un peliculón da época aí. Tengo que dicir, a película é da mítica Hammer británica, pero é da época de produccións hongkonesas, ali foron con Peter Cushing a Hong Kong a gravala. E a verdade é que a peli viña con idea de dicir que a sufrín, pero a verdade é que medio me molou. Teño que recoñecer que non está tan mal. A película comeza nunha especie de Transilvania que é basicamente un descampado, no que vemos un peregrino chinés, non? Que, claro, a película de 1974 era daquela época da explotación das artes marciais, de todo o tema do Oriente, estaba moi de moda Bruce Lee, todo este tema, e o Fu Manchu, non? Esta recuperación do pulp, todos os malos eran chineses e se parecían a Fu Manchu. Isto non é unha excepción. Aí vemos unha especie de peregrino que se parece a Fu Manchu, camiñando por Transilvania. Vemos que, para deixarnos claro que ese señor é un vampiro, ve un símbolo cristián e asústase, pero cal é o símbolo cristián? Unha igrexa? Non, un nacemento, así como do Nadal, non? Ali, o sea, vas por un descampado e hai pois un nacemento nun descampado. Bueno, é o choque cultural. Sei que teño que ter medo ao cristianismo, pero non sei en que forma. A ver, se fora en España vería un ex homo, sabes? Entonces sería normal que se asustara. Compre tamén dicir que o vampiro vai camiñando e vos diredes, claro, pero imagínate ver pola noite ali nun camiño un nacemento. Pola noite, que va, de día, que o vampiro le vai a crema aí do pingüín esta. Son vampiros os que van a saltitos, porque os vampiros xaponeses tradicionalmente van a saltitos. A ver, normal non anda en plan Fraga, de que ás veces mide 1,60 m, a veces 1,70 m e pico, sabes? Iba cansado porque enténdese que ven a pé desde o Xapón. É tan cansado que non ten puntos de maná para transformarse en morcego e voar, digo, é unha cousa así básica. Total, que chega ao castelo de Drácula, chega ali e, bueno, pois ponse como arrodíllase, como que xura lealdade a Drácula. Drácula desperta un Drácula que dá gusto velo co traxe así, todo bien pranchado e tal, e di, quen ousa, non, despertar aquí a Drácula. Ella comenta este vampiro chinés e dice, mira, Drácula, rei dos vampiros, e que eu estou ali en China, perdón, podo seguir falando ou espero por vos aí? Estou ali en China, claro, eu son o xefe dos 7 vampiros de ouro, non? Que temos ali montada, pois, como unha cooperativa de vampiros para aterrorizar aquí a xente. O que pasa é que, claro, están dormindo os meus compañeiros e desde que dormimos, pois, cachondeanse de nós, ninguén nos ten medo, entón veño aquí a pedirche pois que me axudes co teu poder. O cal Drácula di, como? Que tes 7 esbirros que che fan todo por ti? Ai, neniño, vamos facer unha cousa. Voute matar, voume poñer eu a túa pel e marcho pa ali a ser o xefe daquelo. Entón Drácula
acaba con ese tipo, convértese no chino e marchan para facerse, para revivir o tema dos Peter vampiros. Cushing, canto sale nesta película? Agora mesmo. E todo isto é o prólogo, que dura aproximadamente 20 minutos, unha peli de hora e media, títulos de crédito, e cortamos a Peter Cushing, que é, atención, o doutor Van Helsing, non? O mítico Van Helsing das pelis de Drácula. Clásico. Onde está Van Helsing? En Londres? Non, en China. Van Helsing está en China, marchou de De Erasmus. Erasmus. E ali é profesor da universidade. Está ali dando como unha conferencia da Universidade de Vampiros. Di a verdade, na doblaxe española chamase Chan Helsing. Estaba guai, Non esperamos outra cousa. Está ali dándolles clase e diste, claro, ali como viven co dos vampiros de ouro, todo o mundo está escoitando. Que va, os alumnos que deben de ser os da Tuna, tamén vos digo, porque teñen unha edade que xa era plan de ir aprobando a carreira. Dinlle, pero estos sodes vos os europeos que sodes todos uns, como se di? Flipaos, tendeslle medo a todo, aquí non queremos nos vampiros. O tipo ali conta esa historia dos 7 vampiros dourados, e agás un deles que queda ali con moito interese, todos os alumnos marchan rindo de Van Helsing, e non di nada. Que podería chegar ali e dicir, doutor, eu sí que lle creo, pero non, que fai? Espera a noite, cólaselle na casa, pégalle un susto na hostia e lle di, vine yo aquí a dicirlle que eu sí que lle creo. E diste, pero cabrón. Más que unha pregunta, tengo unha reflexión, señor Van Sí. Helsing. Pero estás me dicindo que Van Helsing non ten unha ballesta automática que dispara sola agua bendita na entrada da casa? Pois non ten. Van Helsing é un señor ali que sabe, el deixa claro que eu de teoría sí, pero de cazar vampiros pouco. É un pouco o seu rollo. Claro, porque non é unha secuela da novela, vamos, é como unha versión libre. Total, que o tipo este resulta ser o fillo de un que xa matou a un dos vampiros. Porque esta é outra. Hai 7 vampiros que diste, vailles dar papel para matar os 7. É algo que o guionista empezou a ver e dixo, moito vampiro, vamos ir dándolle saídas. A ver, un que empece morto. Empezaron con 8. Bueno, empezaron con 8 se contamos a Drácula. No, pero o que foi onda Drácula. Ese era un dos 7. Era un dos 7, vale, pero sí que tiña outro 7. No. Chegas ali e resulta que un xa está morto. E diste, vale, só quedan 6. E un é Drácula. Despois, encamiñando, teñen ali problema cun mafioso, aí empeza a haber hostias moi guapas de Kung Fu, pero os vampiros tardan moito en aparecer. E despois é como que, cando aparecen, ves que xa empezan a ventilar os vampiros en plan de, bueno, desta morren 3, desta morren tal, e ao final é ir todos a por Drácula, e ao final non vos lo conto, porque, bueno, é algo que a min gustaríame que fixeredes o esforzo de ver esta película. Non teño nin idea de quen a distribúe, se alguén, pero bueno, cuidado, o que son as peleas de Kung Fu están bastante guais. Logo todo o demás é un majareta, pero... Onde está o cable HDMI? Que eu necesito imaxes para que vexan isto. Pero temos imaxes da peli. No, da dos peixes, da dos peixes. Espera, que Estamos 100% seguros que as loitas de Kung Fu desta peli non están sacadas dobras, porque iso era moi habitual neste cine da época. Que non. Só hai unha cousa que quero comentar. A peli de 1974, e se nota. En que se nota? Pois que os guerreiros que van a polos vampiros son comunistas. 5 irmáns, un deles é unha irmá e unha muller, e todos son uns guerreiros da hostia, pero cando acaban de pelexar, a muller a facer a comida. Isto é así de claro. E logo hai unha parte na que están todos, temos que meditar porque ven a pelexa gorda, menos a muller que está fregando a louza. Eso é un pouco aí onde se lle notan os anos. Pois ben, agora, despois de aturarnos este cacho, vou dar paso a aquilo que non quedou ben grabado e que decidimos repetir porque queremos que teñades a experiencia de que vos falemos dos collóns de Nicolas Cage. Así que, Fer, por favor, de que nos vas a falar hoxe? Bueno, hoxe vou vos falar de probablemente a peli da que máis teño rajado nos últimos anos, que se chama Prisoners of the Ghostland. Unha película de quen? Pero ten un nome guapísimo esa película, sí, que non pode sí. ser tan mala. Claro, eu vina no Festival de Compostela, no Cine Europa, e non traduciron o título, pero hai pouco tuve a oportunidade de ver como se traduciu en España. Vos pensaredes que Prisoners of the Ghostland,
Prisioneros de la Tierra Fantasma. Pois non, por algún motivo Ghostland non o traduciron. Entón é Prisioneros de la Ghostland, non? Entón unha cousa, Porque é pois... un... La Ghostland... é un nome de pueblo. La Goslan peleona Que lle- ou alto ou la Goslan dispara. Aí están en la Ghostland tachándolle o L, non sempre, porque é Agostland, non? Concello de Agostland. Bueno, claro, por un lado, Sion Sono, mítico director underground xaponés, dices vos, vale, guai, pero, por outro lado, Nicolas Cage. E diste, vale, que engaña, non? Porque aquí hai como... E non vou sei dicir que engaña, porque dito así parece que vai estar guai, e agora, cando vos comente de que vai parecer que está guai, pero non está guai, eu aviso que non está guai, pero bueno. O caso é, a peli plantéxanos un mundo post-apocalíptico, na que, bueno, pois existen algunhas aldeas por aí perdidas, e hai unha parte que é de Ghostland, non? As terras fantasma, que son terras, pois, nas que viven mutantes chungos porque están contaminadas con radiación despois da apocalipse nuclear. Entón, centrámonos nunha aldea, e quen vive nesa aldea? Atención, nesa aldea viven cowboys e samurais, non? É un pouco, pois, a demografía. Faltan nazis. Faltan Para nazis. min, Faltan aliens. Sí, isto é un pouco, eu imagíname o guionista, non, pois pensando rollo de co primo pequeno, non, ali co afillado del dicindo, a ver, que che molan? Os samurais, pois veña, samurais, que máis? Os vaqueiros, pois vaqueiros, os moteros tamén, os moteros, veña, xa está, veña. E aquelo, pois, así están, non? Uns cowboys e uns samurais que viven nunha cidade así, que é un pouco Las Vegas xaponés, con faroliños, tal, non sei que. Moi ben. Esa aldea ten o alcalde, non? Que é mítico vaqueiro que vai de branco para que saibas que é rico, non? Porque é unha cousa das pelis do oeste, que se hai un tipo que vai todo de branco é un pouco como o terratenente, non? É un pouco ese rollo. Rápido tenches de mierda, tens que cambiar de traxe 5 ou 6 veces, se che levanta unha polvorera cada 2 minutos. E criados que che limpen, sí, debe ser eso, non? Porque daquela non había aí o calia para quitarlle a mancha, aí había que frotar aí no río. Total, que el ten pois como as súas netas, non? Este señor ten como un grupo de rapazas que les chama netas que non son netas de verdade, máis ben, pois, como diría aquí, en paz descanse, o señor Tojeiro, pois eran prostitutas, non? E ten ali pois o seu harén, ese señor, non? Tamén para deixarnos claro que é rico e que é o malo. Total, que unha desas netas pois fuxe e acaba sendo pois raptada por os mutantes, os habitantes das terras fantasma. Vale, entón, cale a reacción deste señor, non? Que diste, bueno, pero nunha aldea de samurais e cowboys, ali ha de ser fácil atopar quen vai a rescatar a nena. Pois non. A plantexamento dun samurai e un cowboy, claro, que se leven mal, que non teñan que facer equipo. É que eso estaba guai. Por que perderon esa oportunidade? Que a mí me fastidia eso tamén, tío, eso tería estado guai. Pero non. Que fan ali? Din, como eso da Terra Fantasma é un sitio moi chungo, vamos mandar a alguén que non importe. Ide á cárcere, sacade o tipo máis chungo que atopedes no cárcere e traédemo. Entón, resulta que ese tipo é Nicolas Cage. E aparece ali Nicolas Cage e lle din, vamos te poñer un traxe de motero, un traxe así, de coiro, ben cinguido. Perdona, pero di a verdad, ata o momento no que apareceu Nicolas Cage, estábamos convencidos de que iba a aparecer Kurt Russell e estábamos, vamos, aquí arriba de hype. É verdade, porque isto é unha cousa que non comentamos aló no festival, pero ti les a sinopse desta peli e parece sempre me patinan os anos 1997 Rescate en Nova York, non? Que sempre patinan un pouco os anos no título desa peli. Porque é tal cual, non? É este heroe chungo, digamos, presidiario, pero competente no que son as misións que o mandan a rescatar alguén a un sitio aillado cheo de chungos, non? Ti pensas que, pero non pensedes, non comparedes con esa maravilla de John Carpenter. Isto está moito peor. Total, que a Nicolas Cage poñenlle este traxe ten como luceciñas, así como de árbore de Nadal. Claro, un torero.
E de torero, traxe de luces, claro. E diste, perdón, me dá algo falando desta peli. E diste, claro, por qué? Porque resulta que o traxe é intelixente. Entón, como ele é un presidiario, teñen medo de que se aproveite da rapaza que vai raptar ou que lle faga dano ou algo. Entón, o traxe é intelixente e sabe non cando lle fai algo malo, senón cando lle vai facer. Ten aí precognition, non? Un pouco... E tamén mide se está cachondo. Eso é, mide si está cachondo e di, ui, está cachondo, igual se sobrepasa ca rapaza. Entón esas luceciñas son, pois, explosivos. E cando algo así pasa, pois o traxe é o suficientemente intelixente como para reventarlle ese explosivo nesa parte do corpo. Ollo que ese traxe é capaz de leválo no próximo Nadal a Abel Caballero, porque a verdade é que un traxe de luces é que lle falta ao alcalde de Neovigo. O caso é que ti, cando yo poñen, xa ves que ten 2 luceciñas, unha por cada collón. E sí, amigos, chegará un momento na peli no que Nicolas Cage, pois, se porá un pouco embarillao, non? Ca rapariga que ten que rescatar e pum, aí vai un collón a tomar polo cu. Así que, bueno. Bueno, pero non se ve nada, só che deixa intuir. No, porque agarra o collón arrancado. E unha vez sabedes isto, vou responder o plantexamento de Foucault e vou dicir que non o levaría a Abel Caballero, porque Abel Caballero é de romperlle os collosos demais, non de rompelos el mesmo. E a min isto jode, porque estou vos contando todo isto, e a min, se alguén me ven de fora e me conta todo isto, eu digo, joder, pero son un peliculón, tío. Son unha peli de cowboys. O problema dese peliculón para min foi o ritmo. Eu tamén a vin. O problema é considerar que eres Shakespeare cando non eres Shakespeare. É que podes escribir un drama existencial de la polla mentras a Nicolas Cage estupa un collón. E non podes. Pero conta, a corte, que sei por onde vas. No, eu creo que a premisa era guai. É que tiñan un guión máis ou menos. Non dixecho o máis importante. Bueno, o máis importante que iso penso que se que o dixe, pero... No. Que cando chegan ao Ghostland, a xente... O sea, non é que fora tan radiactivo ni nada, no. É que tiña unha forma de vida basada nos musicales. E a xente puñase a cantar e a bailar. Terrible, Que diste? Prefiro a radiación. Sí, é mellor. Era mellor morrer de pequeno. Estou me acordando tanto de que me pasou a min con Sweeney Todd. Que fun vela sin saber que era un musical, como xa vos contei na tempada pasada. Pois isto é igual. Chegamos alá en plan, buah, esta peli vai molar moitísimo. Leva Ghostland no título. Hai cowboys, hai samurais. Hostia, pero que fan cantando? Tío, é que Foucault máis eu vímola xuntos no Cine Europa, no festival, e fomos cunha ilusión a vela, tío, de... Que mal, tío. Mi carro que es posapocalíptico. Pero o que comentou antes de Shakespeare, Foucault, isto non é un comentario random, é que hai partes da peli no que se poñen a citar a Shakespeare e a filosofar. Isto é o peor que lle podía pasar unha peli así, tomarse tan en serio a sí mesma e ser tan pretenciosa, tío, é que quitalle as ganas de vivir a calquera, tío. A todo eso, non hai un momento no que lle dan un coche guapísimo, falando de decepcións da película, el decide irse nunha bicicleta de merda. Non me lembro. Sí. Hai un momento no que lle dan un coche en plan Mad Max e non sei que hostias pasa que se vai en bici. Que eso xa a primeira red flag da película é esa. Ese momento no que dis, no, esta película non vai estar tan guapa como pensei que iba a estar. Eu creo que xa avisamos a xente suficiente desta película. Sí. Eso, mira, fastídiame que non se quedara grabado por ver as caras das persoas que nos íamos contando o argumento da peli. Foi un pouco poema ali, Pero, chicos, se queredes ver Prisioneiros da Ghostland e non tendes emule, polo que sexa, e tedes Prime Video, que saibades que está en Prime Video. Eu desafío-vos a que vexades e o poñades en comentarios. Teño aquí apuntado falar de Pedro Pascal toreando. Home... Uf.
Por favor, nota para postproducción. Inserten aquí un tramo de guitarra española, por favor. Como Misión Imposible 2. Bien. Bueno, creo que desto tócame falar a min porque fui un afortunado que falou desta película no Galician Freak Film Festival. Así que nada, vos acordadevos cando no ano 2004 algúns se cadra aínda non nacerades, outros éramos novos, outros xa tiñades un pouco máis de experiencia cinematográfica. E empezaron a chegar ao occidente varias películas orientais de... Eu creo que teño a impresión de que cando éramos así máis... Bueno, eso, fai uns 20 anos houve unha medio orientemanía, porque ademais de que triunfaron pelis que estaban evidentemente en occidente cimentadas sobre ideas orientais como Matrix, tamén chegaron varias películas de cinema xaponés e de cinema chinés que o petaron moitísimo aquí, moitas relacionadas con artes marciais e tal. Non foi a primeira vez que chegaron películas de artes marciais de orientais que marcaran unha época, pero eu creo que sí que foi, pois, digamos, a onda máis recente. E no medio desas películas había unha que tivo moita fama, que ata creo que chegou a, se non galou algún Óscar, chegou a estar na carreira, perdón pola pouca documentación para hoxe, que se chamou A Casa das Dagas Voadoras, que xunto a outra como Tigre e Dragón, que son así as primeiras que se me veñen á cabeza, pois tiveron un gran impacto cultural no occidente da época. Ben, pois A Casa das Dagas Voadoras estaba dirixida por Jiang Zinou, que é un director chinés, perdón, chineses que nos sigades pola miña pronunciación do chinés, que probablemente sexa desastrosa, pero quedadevos que a idea de que un director que, jolín, filmou unha película como a esa, demostrou ter pulso, demostrou ter maña, e xa sabedes aquelo de cría fama e bótate a dormir. Porque a película que vou falar hoxe non é A Casa das Dagas Voadoras, perdoade pola longa introducción, senón que é A Gran Muralla. E vos diredes, A Gran Muralla é un edificio moi grande que está ali, non? Un monumento que está en China, que é super tocho, que ademais aparece en Mulan. Eu direi, pois sí, A Gran Muralla é... De pecha la finca, non? Que son os marcos da finca, dali de... Sen duda, A Gran Muralla é todo eso, pero ademais A Gran Muralla é unha película. Unha película chinesa desta época máis recente que houve na que en China decidiron abrir o seu mercado cinematográfico ao mundo e aínda que agora teñen xa bastante produción propia e tal, naquele momento dixeron vamos ir a lo fácil. E que é o fácil? Pois o que facían os italianos co Spaghetti Western no seu momento. Vamos chamar a Clint Eastwood. Pois os chineses dixeron vamos chamar a actores occidentais máis ou menos famosos para que protagonicen aquí unha película feita en China con ambientación china, pero que, bueno, que poida apelar ao público occidental. Entonces a que decidiron chamar? Pois a 3 persoas que seguro que vos soan. Vou empezar polo papel máis secundario da película. Willem Dafoe, vitiquísimo actor secundario de gran carisma inesquecible en películas como Spider-Man, Platoon, América, a que lle canta o noso compañero Corte, American... Perdón. American Psycho, a de Christian Bale. American Psycho. Sí. John Wick. Bueno, John Wick. Los elegidos de Boondock Saints, non? A peli esta dos irlandeses. Quero dicir, Willem Dafoe é un tipo que nos sona a todos, que participou en auténticos pelotazos. Ben, o seguinte é Pedro Pascal, que ainda que hoxe en día o está petando moitísimo con The Last of Us, ou con Narcos. É certo que é un actor que empezou a ser moi coñecido, sobre todo a raíz da súa aparición en Game of Thrones, xa fai 9 anos, e esta película é de pouquiño despois desa aparición en Game of Thrones, polo tanto era un momento no que xa empezaba a despuntar, pero eu creo que ese cadra non era tan famoso como hoxe en día, por eso o papel, en vez de ser o protagonista, é o amigo do prota. E agora... No Ecualizador 2 tamén sale. No Ecualizador 2. No Ecualizador 2, vale, pois aquí sale na Gran Muralla. E o protagonista é unha persoa que non necesita ser presentada e da que habitualmente necesita ser rescatada. Evidentemente, sí, estou falando de Matt Damon, alias o señor que Hollywood máis cartos ten gastado en sacar de algún sitio chungo, Marte, a Segunda Guerra Mundial, vale todo. Matt Damon non é experto en rescates, é experto en ser o rescatado. En Interstellar tamén. É ben raro que ainda non nos secuestraron. Bueno, pois nesta película... No, o raro tamén é que hai películas de secuestros como
Lágrimas do sol, Proba de vida, que nas que se me fai raro que o secuestrado non sexa Matt Damon, que sexa outra xente, sabes? Síntome un pouco estafado. En Cando Taken Hollywood... chegas ao final e resulta que a filla é Matt Damon. Matt Damon. Claro, é que ti dis, joder, que menos que hai unha película de secuestros, espero que o secuestrado sexa Matt Damon. Bueno, pois é o protagonista desta película que vou a resumir moi rapidamente. China, Idade Media. Chegan uns guerreiros occidentais. Un é inglés e outro é castelán / español. Quedadvos con que é español porque isto vai ser moi importante andando a película. Lo usaremos máis adelante. Están ali nas estepas de Mongolia buscando o secreto da pólvora. Sabes? Porque eles escoitaron que hai unha substancia en Asia que é a hostia que pode reventar, nunca mellor dito, o mercado da guerra. Ben, pois eles van a buscar e acaban en China, descubren que hai unha supermuralla e son feitos prisioneiros polos chineses. E diredes, bueno, normal, porque na escena anterior estaba loitando contra as tribus mongolas e a gran muralla foi construída de feito para repeler esas tribus. Pois o guionista di, no, ese non é o inimigo correcto, porque o que nos ensina esta película é que a gran muralla foi construída para, atención, postproducción, redoble de tambores aquí, conter a unha raza alienígena que chegou nun meteorito verde que teñen unha raíña que son comunamente colmea dirixidos por ela e que durmen durante 60 anos e cada 60 anos despertan, arrasan China, merdan moitísimo, canto máis se alimentan, máis se reproducen e máis son, e a única cousa que se pode facer para acabar con eles é, bueno, pois contelos porque teóricamente non hai forma de acabar con eles. Bueno, Paco, esta línea argumental non lle gusta nada. Hasta aquí todo normal. Parece putrísimo. Paco odia as películas que van de estranxeiros que chegan a un sitio e son sitiados por seres que comen as persoas que viven aló, que poden medrar en número e ser un problema, como pasa en El Guerrero número 13. Sabía que me iba a decir por aí. Vamos a ver. Punto número 1. O corazón ten razóns que a razón non entende. Por lo tanto, eu, polo Guerrero número 13, vamos, mato a quen faga falta. Punto número 2. Matt Damon tal vez sexa o actor máis rescatado da historia de Hollywood, pero o Guerrero número 13 conta con Antonio Banderas, que é desesperado, o gato con botas e o Guerreiro número 13. O sea que xa solamente por eso é moi superior a la Gran Muralla. Coño, pero el zorro tamén, non? Joder, que... Bueno, pues Pedro Pascal seguro que fai un remake del Zorro, xa verás. En calquera momento. Igual está un pouco vello para eso, pero non me perdería nada. No, falando máis en serio, eu creo que a diferencia fundamental entre a Gran Muralla e o Guerreiro número 13 é que, a pesar de que o Guerreiro número 13 ten evidentes fallos de montaxe fruto de que Michael Crichton pasou a tesoira en postproducción, por favor, postproducción, aquí non fagas nada, é solamente, só estou citando a palabra, pero non é para que fagas nada. Pero máis alá deso, jolín, é unha película que ten unha ambientación moi conseguida, que ten unha atmósfera super chula, que todos os personaxes están hipercaracterizados, aínda que falen 2 minutos xe que falan, porque hai moitos que mira que ven a peli 20 veces e non sei como se chama o personaxe. Joder, importan checando palman, ten ese momento no que seleccionan a todo o grupo ali berreando un nórdico antigo e a tipa botando tabas para ver cantos guerreros teñen que ir. Non hai nada desa épica na Gran Muralla. O máis parecido que hai son unhas tipas que fan puenting con lanzas para matar alienígenas. Que dito así sona guapísimo. Dito así sona guapísimo, pero non está guapo. Pero sí que está, a mí sí que me gustou eso. La película. Non sei, a mí me gustaría o momento francotirador, non? O momento de desde aquí non teño o ángulo, vou subir máis pola torre. O puenting con lanzas está baseado en o abismo de Helm e orcos chegando, pero dixeron, vamos a poñer tías tirándose con telas e pinchando con paus. Sí, eso é o que vamos a facer. Bueno, e agora acordemos que cando empecé a falar desta gran xoia cinematográfica chamada Gran Muralla, dixen que vos quedasedes co concepto de que Pedro Pascal é español. Que Pedro Pascal é español na película ves en dúas cousas especialmente, bueno, en 3 cousas especialmente. Unha, é un tío que non é de fiar, o cal é un rasgo moi español. 2, a película en versión original fala inglés, pero refírese a Matt Damon como amigo. Entonces, non sabes moi ben se é español ou se é cubano, pero a idea é que te quedes con que é dun país se fala hispana. Non che gusta nada esta película, pero
Díchela en castellano e en versión original. Sí, porque vine a castellano do cine e vino outro día en versión original por medios lexítimos. O sea, alugada que paguei por ela en Prime Video, que xa paguei 2 veces por ver a Gran Muralla. Ben, e a terceira cousa na que se ve que Pedro Pascal é español, Por ver o en que? Guerrero número 13. día 50.000 veces, pero daquela pagado meus pais porque a mí no Plus. E depois comprei na nube. Ben, pois Pedro Pascal vese que é español. Porque En que defrauda hai a unha Facenda. Bueno, vale, pois ese é o terceiro motivo. O cuarto motivo polo que se ve que Pedro Pascal é español é que ten unha escena na que torea, cun capote vermello, é unha postura de torero a un destes aliens extraños. E o pero todo que funciona. Os aliens son toreables. O que me leva a pensar que a película é unha película ecoloxista porque a premisa é que se o alien non é toreado, o alien extinguiríase. Por algún motivo que non acabamos de entender. Pois eu E teño que bueno, decir, que máis? a mí esta peli, joder, a ver, quero decir, non a vou recomendar aí como que tendrá que ver, pero eu penso que se deixa ver e se disfruta. A mí o único que me molesta, personalmente o único que me molesta desta peli é o tropo de hai unha raíña e en cantamatas caen todos os bichos de vez, non? Que a mí Como parece Guerrero O Guerrero. que a mí No, non é parece certo porque no Guerrero número 13 seguían atacando. non sei, pareceme que está como super visto. A nave nodriza can todas as naves, é como Entonces, Pedro Pascal colle un pendrive e métello a reina, non? Sabedes de que película Mira, me acordei vendo esta outro día que isto non o comentei en Vigo, pero dixen, coño, tamén é Beowulf con alienígenas Outlander, sabedes? Unha de Jim Caviezel que está super de moda ahora porque fixo unha película chunguísima, hiperconspiranoica que se chama Sons of Freedom, que está agora no cine, e tamén fixo A Paixón de Cristo, unha e dúas. Pois ese Jim Caviezel fixo Outlander, que vai dun tipo que aterriza ca nave espacial na antiga Escandinavia levando un alienígena chungo na súa nave que se empeza a comer vikingos. Esa tamén é unha auténtica chorrada. Pero Pero dirigida. recórdame un pouquiño a esta nese sentido. E bueno, non sei que máis contarvos desta gran obra que xa lle dediquei 20 minutos máis os que merece. Eu creo que está suficientemente ben contada. Creo que debemos de pasar ao fragmento no que eu falo de mulleres que teñen espadas nas tetas. por favor, sí. A película. O neno que estaba aí xa marchou, verdad? Sí. Vale, vou poñer unhas imaxes. Espera, que che poño eu. Comei. Eu veño traervos dúas bizarradas moi grandes que vin na miña vida e que están aí no recordo. A ver cando vai a pantalla. Un é Gio Tokyo Fish Attack e é unha peli de animación onde un grupo de rapazas alquila unha casa de turismo rural e de repente os peixes volvense algo así como zombies con patas que veñen a atacalas. E todo Tokio se enche de peixes, pero todo tipo de peixes. Aí podedes ver un tiburón, unha raya. A xente estuvo estudiando para facer esta película. Salenlle patas, buscanlle unha explicación. A evolución, joder, digo, No, a explicación é a Segunda Guerra Mundial, señor loco que traballa para os japoneses, que os americanos teñen unha bomba nuclear, nós temos peixes con patas. Así é todo a obsesión barra talasofobia dos xaponeses co mar e as cousas do mar dá para un podcast de por sí, Sí, non quero entrar moito na resolución do conflito, solo que se un peixe te toca cunha desas patiñas que vedes aí dibuixadas, te volves nunha especie de zombi hinchado, como se comeras fabada e de postre lle meteras unhas castañas, pero en xaponés. E a seguinte bizarrada que vos traigo na mesma línea é Mutant Gear Squad. Isto é como os X-Men, pero cando cumples 16 anos, en Xapón, tomas poderes bizarros. Que poderes bizarros son? Por exemplo, que das tetas che saen espadas, que os teus brazos sexan tentáculos de pulpo, Volvemos os xaponeses e o mar e os pulpos. algo lles pasa. Entón, hai unha especie de axencia secreta, que non é moi secreta porque andan a descoberto, entranche na casa e lían chaparda, de policías que teñen como, en lugar de nariz, é unha pirola que dispara
Oye, Paco, Pero te esto persigue. é de Little Nicky ou é da mesma película? No, esto es todo. De Little Nicky, oye a referencia. Estas imaxes que estades a ver vou nas quitar por se volvo neno. Por se volveu neno, pero es que te cousa. A ver, eu creo que pasaches moi de puntillas pola nariz pirola dos policías. O sea, explica un pouco como é eso. Eso é literal? Eso é literal, o sea, tú estás, a primeira escena é o cumpleanos número 16 dunha rapaza, traen ya tal, filla, temos que contar algo, o sea, levaban o de que eran mutantes, levaban un pouco escondido. Non sei como podes facer eso, vale? Temos que contar algo, de repente tiran ca porta dunha patada, e empezan a entrar xaponeses con pirolas en lugar de narices, e ves que os pais da rapaza, pois, tiñan poderes bizarros e son masacrados. A rapaza fuxe e os X-Men mulleres mutantes xúntanse para explicar de que, bueno, que o mundo está moi jodido e que van a dar un golpe de estado de mutantes. Espera, volve a contarme a parte na que a mítica escena de trauma de matan os teus pais ou os teus protectores, tipo Star Wars, cos tíos de Luke. Nesta película está protagonizada por señores que teñen unha pirola en vez de nariz. Sí, Escoitei bueno, ben. non sei se teñen nariz. Eu o sea, eso vino en Gigoló europeo, sabes? Na feria esta. Eu non sei, sí. Eu non sei se en realidad lle quitaron a nariz para poñerlle en plan prote. Nadie explica. Pero tú ves, nesta película, sí, eu creo que esta película se explica dicindo, aquí nadie explica, tú ves. Tú ves cousas sin explicación, divírtelas, disfrútalas e contas a alguén, e cando alguén lle contas, non, vi unha película na que sale unha pava que en lugar de tetas ten espadas, pois dis, ao mellor tens que buscar axuda, Paco, deixar internet e falar con un profesional. A mí que está me dando a risa porque vos xa non vedes as imaxes, pero eu sigo as vendo aquí. Estou facendo aquí un repaso de... A ver, pero tamén che digo unha cousa. En Occidente fixose Austin Powers, quero dicir, para bizarradas que saen de tetas tampouco é que Xapón, sabes? Estalo dicindo como se aquí non houbera tamén cousas Tetas raras. pistola, pero Tetas pistola. Eu as tetas pistola Bueno, que podo tamén as había en entendelas. Xapón en Mazinger Z. Que non había unha robot que tiraba... Non sei se son Tiraba unha leyenda cohetes, urbana, No, tiraba a lenda urbana é que non dicía pechos fuera. Esa é Vale. esa é a lenda urbana, pero lanzar ricos lanzaba. Sí. Bueno, eu creo que as miñas dúas bizarradas xa están contadas. Non quero entrar moito no argumento por se queredes velo. No, Eu creo que é mellor velo. E... Ben, o que máis pena nos dá de non ter a nosa actuación completa é que ao final do noso grande espectáculo tivemos a colaboración dun espectador que se levantou e estivo conversando con nós e recomendándonos unha gran peli de mierda que resulta que si viramos, que son Os Sete Magníficos do Espacio. E de que vai? Podo facer un pequeno inciso. É a primeira vez que se levantan nun sitio cando estamos e non é para darnos unha hostia. O cal me parece unha gran mellora. Pois recomendounos Os Sete Magníficos do Espacio. E diste, de que vai eso? Pois colleron o guión dos Sete Magníficos, esa de dos Sete Samurais, e levarona a intentar facer Star Wars. Simplifica, é o que dixo antes Fer do guionista de Ghostland, falando co seu sobrinho, que che gusta? A ver, Los Sete Magníficos, e que máis che gusta? Star Wars? Vale, pois... Pois mezclámolo. Entón, hai un planeta hippie. En resumen, hai un planeta hippie que está en contra da violencia, pero veñen unha civilización do espacio de malvados a matalos. Entón deciden ir polo espacio buscando salvadores que estén to locos e se enfrenten a eles. E, pois, ese foi a recomendación desta persona que, a verdad, lle damos as moitas gracias de haberse levantado, viron da nós, coller o micro, falar con nós disto, recordarnos que isto existía e botarmos unhas risas. Grazas, persona que non lle preguntamos como se chama. A verdade é que sí. Pues, faltanos aquí un pouco sí. de callo de tratar cos subvintes así en directo. Eso hai que... Creo que sí que lle preguntamos como se chamaba, pero como non quedou grabado non sabemos como se chama. Eu penso Se que nos lle volvas a preguntamos. contar, ten ganas de... Eu creo que tampouco, Pero levou pegatinas e unha chapa da Caixa Negra da Nostromo, que ben chula. No... Que menos. Tengo que dicir que segundo o comentastes, é un pouco o argumento de Galaxy Quest, non? Ah, sí. Que non sei como se chama esa peli en español.
parodia de Star parodia de Trek. Star Trek, con Tim Allen e Sigourney Weaver tamén, o noso... Galaxy Quest, le chamaron. Eu penso que se chama como tropiezos espaciales ou algo así, Non era Perdidos en el Espacio. No, esa é outra. Esa é a que sae Joey, o de Friends. No, Galaxy Quest vai directamente de parodiar Star Trek, pero xa 100%. chudín a cara. Sí. E por certo, moi guapa esa peli, con repartazo, con Sigourney Weaver, Tim Allen. Héroes fora de órbita. Héroes fora de órbita, vale. Sí. Eso é. Recomendación, Quedaríanos dicir de que se tratará o noso seguinte programa. E o noso seguinte programa é TVOs levados ao cine. E dirás ti, Millennium. Perdón, Paco, non estaba Ui, cale, saca ese super lápiz aí. Pensei que xa acabáramos. La cera del tiempo, La chavales. cera del tiempo. Ui, este non o coñezo. Pero este dos novos, non? Pois non, que va, así dos 90, que aparece Amala e Lola Flores. Bueno, Que se chama Lola España. hostia. Lola España. Vale. Pois sí, serían... tuvemos que saibades un pouco de debate acerca de como chamarlle. Porque se dicimos programa basado en cómics, a xente vai pensar van falar das pelis de Marvel. E non. E se dixéramos de cómic europeo, pois igual pensabades que nos puñamos a falar de From Hell ou de novela gráfica ou de cousas así. E tampouco. Nos queríamos TVO clásico, non? A liña clara, eses... Bueno, ese Tintín, esas Asterix. Que se aclare moito máis fácil. Se os tiñais que comprar nunha librería, non nos vale. Nos éramos de, o sea, falamos de cousas que se compraban en quiosco. Eso é. Ou que viñan co periódico. Que nas vacacións de verán e dicías aos teus pais: papá, dame 500 pesetas que teño que ir ao quiosco. Aquí, o sea, comprar un mortadelo. O límite está en estaba na biblioteca escolar de primaria. Se estaba na biblioteca escolar de primaria é válido. Se tes que ir ao instituto a buscalo, no. Eso é. Tamén nos vale, ten traducción ao galego, non en todos os casos, pero por exemplo, é un produto de fora de España que ten traducción ao galego. Se a ten, probablemente vayamos falar del no próximo programa. Leva a palabra Ibáñez polo medio? Sí. Sabedes que existe mortadelo en galego, por certo, a ver se por próximo programa me curro esa historia. Hai un álbum traducido. Bueno, eu teño, hai un galego que debuxou para Marvel, non? Que é das Pastoras, firma, que eu teño un número de Lobezno de Wolverine en galego, que ademais é unha viñeta que subo moito a redes porque me fai moita gracia cando está Wolverine co inimigo de frente e lle di marcha a dormir cocón, non? Que me gusta moito ese diálogo. Gustábame cando traduciron ao galego a serie clásica que chamaban Lobeto. Lobeto, ostras. Ese sí que era un gran nome. Eu creo que con iso podemos despedir o programa, recordando que Lobezno en realidade se chama Lobeto. Lobeto. Veña, a tu mes que ven. Ala, chavalada, non vos aburrades.